Porros arriba no Pazo de Feiras e Congresos de Lugo para celebrar en masa un día do veciño que bateu todos os récords de participación. Superamos as 4.200 persoas de toda a provincia, temos representacións da Mariña, da Zona Sur, da Terra Chá, de Lugo, zona urbana, parroquias. Baixo o lema Comprometidos con Lugo, nunca deixes de loitar, 300 colectivos con representacións en toda a provincia. Cada presidente tiene unos 30, 40, 50, 60 ou 100. Sacaron peito dos logros acadados nestes 20 anos de federación. Esta asociación está haciendo gestiones muy importantes, como por ejemplo la búsqueda de sitios adecuados para hacer aparcamientos subterráneos que tanto la Avenida La Coruña necesita. Pídese do tren, pídese moitísimo, moitísimo. E moito se necesita, e seguiremos pedindo, seguiremos facendo forza entre todos, lograr que Lugo, provincia, pueblos e todo, que teña o que necesita. Reivindicaron temas pendentes, entre os máis prioritarios. A hemodinámica, que nestes momentos está funcionando en turno de mañá, funciona tamén de tarde, queda ese complemento da noite, por lo tanto, eu creo que sería unha das reivindicacións. Moitas máis que hoxe vamos a falar aquí, o tren, bueno, a limpeza de ríos, aparcadoiros. Un espírito loitador, pero tamén festivo que se prolongou durante todo o día. Moita xente, familiar xa moitos anos o fixeron, eu non viñen, pero este ano, primeira. Son as asociacións, veñen a xente dos pueblos en autocares. Moi ben, a mí me gusta moito, moi ben organizado, moi ben, para mí moi ben, genial. Unhas 70 autoridades asistiron a este encontro anual que contou co apoio da Deputación e Concello. Desde este goberno da Deputación o que queremos é superarnos día a día e mellorar a calidade da vida de todos os nosos veciños, non? A alcaldesa da capital tamén quixo destacar o labor loitador destes veciños e amosar o seu compromiso con eles. O que queremos facer é facerlle a vida máis fácil aos nosos veciños e veciñas. E o facemos o carón da Federación de Veciños de todas esas asociacións que hoxe estades aquí representadas en esas reivindicacións múltiples, diversas, xustas, necesarias todas, como pode ser hemodinámica 24 horas, como pode ser a loita contra a violencia de xénero, a lacra social que temos, como pode ser esa defensa no rural. Os asistentes tomaron de menú produtos típicos da provincia. Ao final da xornada, a Federación fixo entrega da sube de veciño a persoas e institucións que traballaron a prol do movemento veciñal.